Estas eran as cuadras da casa e a idea é facer aquí unha sorte de sala de conferencias, unha sala de multiusos onde se fagan obradoiros. O que trouxo a Oliver Lache de volta ao fogar materno da aldea de Vilela en Navia de Suarna foi... Puro egoísmo. <laughs> é dicir, é o espazón de creo que podo ter o mellor tipo de vida, o mellor tipo de calidade de vida, non? E, e acadar un, un equilibrio. Non? Como vai facer coas traves que sustentan a cuberta da vivenda, Laxe quere recuperar o labor dos seus devanceiros e chegar máis aló. É como se este bal vale, estivera como eh, dicindome volve a casa, tires de aquí. Ah, é un espazo onde me atopo moi ben, creo que saco o mellor de min e, e onde quero vivir. Moi preto da casa de Benedita e Amador, os protagonistas do que arde. Pues aquí filmamos a Amador y Benedicta hablando sobre las obras. Uh, Amador dice para qué sirve todo este trabajo, para qué... Uh, qué tiende vos todo esto de turistas. No sé si con mi proyecto voy a encher de turistas vilela, que non. pero que no. Pero bueno, eh, Amador pues era, era de esa opinión. Esta es la casa en la que estaban a trabajar en la película. Igual que a súa última e multigalardoada película, o proxecto de Laxe agromou nestas terras. Tamén estou comezando un pouco a, a investigar non en temas de silo pastoreo, e eh, tamén de recuperación de soutos bellos, van a ser algunha das actividades que teñamos aquí. Facer o gallar pois, que se asente poboación joven, non queremos... Queremos que volva a ser unha, unha montaña fértil. Xa o é, xa hai moita xente traballando, hai unha, moitas asociacións, eh, moitos gandeiros que están facendo un traballo moi bon, por exemplo, está a cooperativa Carqueixa, pero, bueno, ás veces falta a visibilidade que merecen. Por elo, dende estes muros, o cineasta quere poñelo foco na vida no rural. Imos a facer obradoiros, celebrar conferencias, encontros, cine clube de montaña, queremos juntar os veciños, que seja un espazo pois, digamos, eh, que, que loite un pouco contra esa soidade que a veces sentimos nas montañas. Somos poucos, pero temos as raíces moi fortes. A recuperación dos outos que de sempre poboaron estes montes é un dos seus afáns. Di que vai ser un espazo medicinal e amosase satisfeito cos apoios que está a recibir a propia unión europea a través do fondo líder, do fondo líder e o GDR e a a de Lugo eu quero pois traballar moi preto coa universidade de Santiago o campus Terra en Lugo que me parece que é un campus moi moi ben pensado, moi ben artellado, sector primario, creo que o que máis hai que traballar agora mesmo, no? a a Diputación de Lugo, obviamente, o Concello de Navia de Suarna, Cervantes tamén, as cooperativas, as asociacións, hai un movimento asociativo moi fecundo, agora mesmo hai aquí nos Ancares. E como considera que todo é cine, non desbota que os Ancares sexan escenario de novas rodaxes. Quero seguir filmando filmando aquí nos Ancares, non? Creo que cada vez vou a moverme menos. Vamos a moverme menos e vou a facer películas aquí. A estrea da obra que está a crear nestes momentos será polo San Martiño, o día 11 de novembro.